case 10.000 euros para a Sanoc grazas ao deporte e á solidariedade. O cuarto torneo solidario interparroquial de Boiro recadou 9.885 euros para apoiar as familias de nenos e nenas con cancro. O cuarto torneo solidario interparroquial volveu a cadar datos extraordinarios. Un total de 9.885 euros foron os cartos recadados en beneficio á Asociación de Cáncer Infantil e Xuvenil de Galicia. O evento, celebrado o pasado 27 de xuño en Vistalegre, reuniu equipos das distintas parroquias e contou coa implicación da hostalería local, empresas e veciñanza. Estes 4 anos, recadamos preto de 40.000 euros. Pasada edición foron perto de 10.000, 9.885, un número moi bonito, que contribuirán a que a Sanoc poda desenvolver as súas actividades. Como boirenses, estamos moi agradecidos a todas as tendas, negocios e industrias que nos axudaron cos seus regalos para poder realizar as rifas, a todas as persoas que nos botaron unha man na organización, como antes dixen o Concello, a empresas como Freud, que é un dos principais patrocinadores e apoios do partido, a Rebeca Ozores, a todas e cada unha das persoas que nos axudan a levar a cabo esta labor. Trátase dunha iniciativa que, tras 4 edicións, xa permitiu reunir máis de 40.000 euros para a Sanoc, contribuindo á labor de apoio económico, psicolóxico e de acompañamento que a entidade presta ás familias. É un partido solidario no que participan xóvenes de todo o termo municipal, é un partido de fútbol solidario, interparroquial, onde participan as 8 parroquias, patrocinado por a hostelería boirense, e é unha festa do deporte, unha festa da amizade e é unha festa para recaudar para unha asociación tan importante como é a Sanoc, a Asociación de Nenos Oncolóxicos, de Nenos e Xóvenes Oncolóxicos de Galicia. Unha asociación, como logo contarán, que axuda ás familias nun momento moi complicado, cando teñen un familiar enfermo de cancro e que necesitan, a parte do apoio médico, outro soporte que é o que lle dá a Sanoc. Desde a Sanoc agradeceron a implicación de toda a sociedade boirense, destacando que cando un pobo se une poden xurdir iniciativas solidarias como esta. Un año más queremos dar las gracias al Ayuntamiento de Boiro, a las entidades colaboradoras y también muchísimas gracias a todos los vecinos y a todas las vecinas de esta localidad, porque un año más demostraron que cuando todo un pueblo se une por una causa solidaria, al final se consiguen cosas muy bonitas como lo que se ha conseguido. Tamén o Concello de Boiro puxo en valor o traballo da organización e das persoas colaboradoras, nunha xornada que combinou fútbol, diversión e solidariedade. Reivindicar unha vez máis este tipo de asociacións, axudalas, como ben dixo Marga antes, axudalas a seguir medrando, porque todo o que medren estas asociacións vai en positivo sempre para a sociedade, non? E, por suposto, reforzar a sanidade pública. As administracións teñen que invertir máis en sanidade, porque a sanidade pública e a política salvan vidas. Deporte e compromiso social que volven ir da man en Boiro. O torneo deixa así case 10.000 euros para a Sanoc e eleva por riba dos 40.000 euros a recadación acumulada nas 4 edicións.